O Auditorio de Ribeira estará rematado a finais do 2022. As instalacións permitirán ampliar as actividades culturais no municipio. O Auditorio de Ribeira está cada vez máis preto de ser unha realidade. Logo do parón de algunhas obras motivado polo continuo aumento das materias primas, a empresa encargada das tarefas do auditorio segue traballando para rematala canto antes. A intervención, que ten un prazo de 15 meses, parece ser que estará rematada a finais do ano ou a principios do 2023. O alcalde de Ribeira mostrouse satisfeito polo avance da actuación. A verdade é que a empresa está se portando moi ben, porque prácticamente é unha obra que a día de hoxe só leva cemento ferro, que tuveron unha subida espectacular por encima do 20%, e a empresa aí está cumplindo, facéndonos ver tamén, como xa tamén manifestei en algunha ocasión, que os precios pois terán que adaptarse ao decreto que o goberno posibilitou. Gracias a Deus sigue a boa marcha, esperamos que en diciembre, en xaneiro, poda ser unha realidade. O auditorio ofrecerá 4 ámbitos de actuación escénica: a sala principal do auditorio cun aforo de 464 persoas, a sala polivalente con 120 butacas, a aula de ensaios que grazas ás súas conexións permitirá aos músicos desplazarse ao escenario e camerinos de maneira máis fácil e rápido, e o vestíbulo, deseñado coa posibilidade de incorporar servizo de bar ou de gardarroupa. Así mesmo permitirá ampliar a oferta para artistas e espectadores. Bueno, hai dúas cuestións. A primeira, a posibilidade de ter dous locales para facer actos como se merecen, é dicir, o que 500 personas podan estar vendo unha obra de teatro, pois permite o traer unha actuación musical, traer actuacións que a día de hoxe, con un escenario de 2 metros ou 3 de altura como o que temos, con 200 e pico personas solo entre o público, pois non se pode, non? Polo tanto, vai a permitir unha maior utilización para as persoas e maior, digamos, actos de tipo cultural. E despois temos unha segunda sala de máis de 200 tamén persoas que vai a servir pois para poder acollelos, e creo que urbanísticamente tamén vai a ser un fito en Ribeira, así o espero, pero cando menos o que vai a resolver un problema que temos agora de un local que non cumple nin para a xente, nin para os propios artistas que tuveran que actuar en el. A intervención terá un custe total de 3.977.000 euros, cofinanciado no 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional.